presentación del equipo de prensa esta vez. Compañeiros e membros do Goberno provincial, alcaldesas, alcaldes, concelleiros, concelleiras, empregados públicos, medios de comunicación, veciños, veciñas, moi bons días a todas e a todos e grazas. Primeiro, e ante todo, son consciente do difícil que é atopar os ocos nesas sempre complicadas axendas dos alcaldes e aquí estamos nunha xornada ao mellor atípica, pero importante. Ben sendo habitual ser convidados a que esteades aquí polo mes de setembro-outubro, no momento de elaboración dos orzamentos, onde sempre vos trasladamos boas novas, e iso que digo boas novas porque foi o que sempre nos trasladastes e traballamos niso. Foi así como vos presentamos o plan máis provincia do ano 25, con un investimento récord de 50 millóns de euros que podedes acumular a parte de investimentos do ano 27, 85 millóns de euros en total. Foi tamén así como o Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas saiu a terceira edición, 20 millóns de euros xa mobilizados, que está provocando unha modernización e mellora das infraestructuras deportivas sen precedentes na provincia do deporte, e foi así tamén como vos anunciamos, vos presentamos o Plan Extra, que xa van 2 edicións, 73 millóns de euros para executar proxectos estratégicos nesta provincia. En fin, que é tal o grao de compromiso que temos cos concellos que cando moitos de vós precisades axuda para executar unha actuación ou para resolver un problema, sempre en que en primeiro pensades, aonde primeiro mirades e onde primeiro chamades, é aquí, a Diputación de Pontevedra. Refírome a que esta xornada é atípica porque é o resultado dunhos meses que tamén foron anormais no meteorolóxico. O tren de borrascas que traduciu en nefastas consecuencias para
unha parte importante do que é da vosa competencia, esas precipitacións constantes que deron lugar a asolagamentos e as correntías en moitos meses da provincia, durante os meses de febreiro e tamén xaneiro, derivaron nun auténtico examen para moitos. Comenzando polas forzas e corpos de seguridade do Estado, servicios de emerxencia, brigadas de mantemento, donde, de novo, aquí quero dar as grazas en nome de toda a provincia, e rematando polas nosas infraestructuras viarias, que os resultados desas inclemencias meteorolóxicas son visibles. Todavía, a día de hoxe, que se traduce en rúas mal pavimentadas, muros que se carearon, paseos que están como están, camiños bacheados, en definitiva, centos de lugares onde os veciños perderon seguridade e gañaron en averías e molestias. E, efectivamente, esta convocatoria ten unha razón de ser: o coidado das estradas e das vías. E eu quero dicir que a Diputación estivo á altura. A altura no que atinxe as estradas que son da súa competencia. 1.600 kilómetros da rede viaria, donde aquí, pois, desde o primeiro momento, que logo explicarei, pois, provocou que as nosas estradas estean nun moi óptimo estado. Non son as estradas que ao mellor que te levan dunha cidade a outra, pero que son as que vos levan ás vosas casas. E a Diputación, digo, non estivo só á altura durante aqueles días donde houve máis de 400 incidencias, sino que a Diputación estuvo á altura xa antes dos temporais. Estivo facendo os deberes, estivo na prevención, estivo na planificación e estivo no cuidado e mellora na rede. Non en van, falamos de que levamos investidos 40,5 millóns de euros na parte de mantemento da rede viaria e de firmes e cunetas, e levamos investidos outros 42,4 millóns de euros en melloras de estradas, tanto na parte de obras propias como os convenios que vimos e seguiremos asinando cos concellos. E como resultado, dentro das lóxicas excepcións que pode haber en algúns puntos, insisto, a rede das estradas provinciais atópase nun estado óptimo para seguir achegando realidades e persoas por toda a provincia. Pero, por desgraza, isto non é a norma. Oxalá pudera dicir o mesmo das estradas de titularidade nacional, e en base ao que me trasladastes en público e en privado, a rede viaria de cada concello, a rede viaria municipal, tamén necesita atención por esas choivas de comenzo do ano. En conclusión, a rede viaria municipal, os concellos e a xente necesita axuda. E a Diputación vai estar para prestar esa axuda. E hoxe quero anunciarvos que este Goberno provincial vai a pôr en marcha o Plan Vía Depo, dotado con 8 millóns de euros para conceder axudas aos concellos co obxectivo de reparar e mellorar as estradas municipais e os accesos aos recursos naturais. Todos os concellos van ter como mínimo 50.000 euros. E o resto dos recursos, hasta os 8 millóns de euros, se van a repartir por uns criterios obxectivos: superficie, poboación e entidades singulares. Estas contías van a servir para financiar, mellorar o trazado, reforzar o que é a plataforma, conservar o firme con traballos que teñen que ver co fresado, coa reprobación de pavimentos, o bacheo, a selaxe de gretas e novas capas, por suposto, de rodadura, estabilizar muros de contención en vías municipais, insisto, no de vías municipais, actuar no sistema de drenaxes e tamén na parte referente á costa e ao interior, reparar os sendeiros e os accesos ás praias marítimas e fluviais. E automáticamente vos estaredes facendo preguntas. Preguntas do estilo de: este plan Vía Depo pode servir para cofinanciar outro plan da Diputación? Non. Pódense adquirir terreos con este plan? Non. Os gastos de redacción do proxecto e dirección de obra
pódense contemplar neste plan? Non. Tedes que asumilos desde o Concello. Aquí son fondos dirixidos directamente a reparar o que se estragou, a mellorar o que se debe mellorar, devolver os camiños, as carreteras municipais ao estado previo antes das borrascas e, se cabe, modernizalos de xeito que, se volve a haber unha inclemencia deste calado, destas características, pois estén máis preparados ca nunca. A Diputación estivo antes das borrascas, estivo durante e estará agora na solución aos danos. E, como sempre, eu, cando falo de todos, pois é a hora de reclamar un trato xusto na provincia no que se refire a vías por todo o territorio, que é a temática que hoxe nos trae aquí. Eu creo que todos compartimos que queremos a transferencia da AP9 e que se xestione desde a propia comunidade autónoma, pero non é menor o interese que temos na reparación das estradas nacionais, donde por todos é sabido que reivindicamos desde o primeiro minuto que esos máis de 300 kilómetros que vertebran o territorio de estradas nacionais pois se arranxen. Necesitamos un cronograma realista, precisamos un orzamento dotado con recursos suficientes e continuado no tempo, porque aquí algunha estrada pois parece máis propia do século XIX que do ano 2026. Eu non vos vou a falar das consecuencias se iso se retrasa, porque os vivides nas propios viais municipais. Canto máis se deixe, isto máis complexo vai ser o seu arranxo e máis costoso vai ser desde o punto de vista económico. Nós seguiremos aquí. Seguiremos atendendo as estradas provinciais, vamos a seguir axudando as vías municipais e exixindo mellores estradas nacionais. Ya aí estaremos. Na xestión, nos feitos, escoitar, entender e entender, unha vez máis. Así que, remato, queridas amigas e amigos, plan provincia, plan extra, plan extraordinario de infraestructuras deportivas e agora plan vía depo. Son 4 piares do noso apoio aos concellos. Pero hai máis. Cada acción, cada medida que tomamos este goberno que aproba nesta casa sitúavos no centro porque sodes a nosa vía principal para chegar á xente. A Diputación estivo cando eles, pola nosa parte, decidimos abrir unha nova etapa marcada por poñer a atención nas pequenas realidades da provincia, pero tamén nas grandes. A Diputación está con eles cada día no fondo das medidas e nas formas, con cordialidade, sin ruido, sin crispación. E a Diputación estará con eles, cos veciños e cos concellos, porque sodes unha prioridade. A Diputación estivo, está e estará. Por iso nace o plan Vía Depo e por iso traballamos cada día para ser unha provincia extraordinaria. Moitas grazas a todos, moi bo día e agardo que estas novas foran do agrado de todos vós. Bo día.